Case dúas décadas despois da súa fundación, o Museo do Gravado de Artes en Ribeira conta cunha biblioteca ilustrada. Coa inauguración desta nova sección, o promotor deste centro ve cumprido un dos seus soños, coa posta en valor dos fondos que alberga a biblioteca, a todo agora non catalogados. Mira estes volúmenes que estaban ocultos, como dice Daniel, ocultos, unos en depósito, muchos todavía en mi casa, ocupando espacios, en cajones, e que pouco a pouco se han ido incorporando esta colección. Do mesmo xeito, o actual director do museo foi en gran parte o responsable de que esta biblioteca vise a luz. Dende que asumiu a xestión hai 2 anos, empeñouse en impulsar este proxecto que permite expoñer ante o público a inxente colección de libros ilustrados de que dispón o centro. Dende o principio comprendín que esta institución non só gardaba miles de estampas de gran valor expostas ao largo de máis de 17 anos, senón tamén unha riquísima colección bibliográfica, case toda ilustrada, que era necesario poñer en valor, catalogar e darlle un lugar axeitado. A colaboración entre administracións foi clave para que o proxecto chegase a bo porto. A Consellería de Cultura chegou 50.000 euros para a climatización do centro que permite a conservación dos fondos. Unha acción entre varias institucións públicas, Deputación, Concello e, por suposto, a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Cultura, pois, o que vamos facer é poder visibilizar esta enorme colección de obras, de libros vinculados co ámbito do gravado. Pola súa banda, a Deputación da Coruña asumiu a contratación dunha profesional que durante meses encargouse da catalogación dos fondos, fondos dos que a partir de agora asumirá a conservación e mantemento o propio Concello. Como ben saben, pois este último ano o Concello aprobou levar a cabo un comodato, levar a cabo que esas obras sean cedidas, porque durante tanto tempo, con cariño, con dedicación e esforzo, conseguiu reunir. Polo momento, a nova biblioteca conta con 3.000 volumes datados dende o século XVI. A intención é seguir medrando coa incorporación de novos fondos, proxecto para o que xa obtiveron o compromiso de colaboración da Xunta.